Érase unha vez unha princesa moi soñadora chamada Zubizarreta. Grazas ao seu encanto e dozura, Zubizarreta fora pretendida por todos os poetas dos reinos veciños. Vou te levar a un lugar en onde encontrarás o amor verdadeiro. Imos aló! Como te chamas? Chámame Herminio. Que tipo de poesía escribes? Estoume tomando uns meses sabáticos, pero normalmente escribo cantigas de amor e escarnio. Ah, así que te gusta a lírica galego-portugués? Sí, metíme nas cantigas de amigo porque pensei que eran cancións para cantar cos amigos no botellón. Son Herminio Pexejeiro, amigo de Reixa, ou dos Resentidos. Pertenece ao grupo dos Rompentes, que chinco dentro. Sinto moito. Loba! Estou flipando, que fai esta hippie aquí? Pois a min gústame. Pero isto é un concurso para conquistar a Zubizarreta. É eso, veño. Escribo poesía porque sí, porque me gosta, porque me peta, porque me dá a gaña, porque me sai de dentro, de lá do fondo. E digo yo hola aos ríos, hola ás fontes e hola aos regatos pequenos. É un toxo, un toxo, un toxo. Hola, Hola, como estás os dous xuntos? somos Manuel e Antonio, e nunca estamos sós. Sempre o mar, Zubizarreta e máis nós. Somos moi amigos, case como irmáns, compartímolo todo. Sí, todo, todo. Pero sendo dous, a quen deixo meu peito cansado? Dous polo precio de un. Por min que proben, ademais se un lle gusta máis que outro, sempre quedan para min. Ou para min. Ah, pero eu estou buscando unha relación estable. Claro que sí. A mí pareceme ben, podemos probar, igual funciona. Zubizarreta, por favor. Nós moito de escribir non somos. Vimos aquí para ver se conseguimos ir a mujeres e hombres e viceversa. Sí, poucos poemas máis sabemos co de que digo rumoroso. E por eso, que non nos pregunten a segunda estrofa. Eso sí, somos moi sinceros e guapos. Hola, me llamo Dione e soy un poeta de la neotrova cubana. Un cubanito, me derrito. Estos son todos pobres, así salen artistas. Pobre sí, pero gracias le doy a la vida, gracias le doy a Simón, porque de tantos ritmos y habiendo perdido tanto, nunca he perdido el amor por el canto ni el canto. Como te chamas? Chámome Breogán. Como? Breogán. Son Carlos, pero chámame Breogán. Eu nací sendo un poeta, con un bolígrafo na man e un papel debaixo do brazo. Que queres que che diga? Despertome ás 7 da mañá, vístome a miña capa, collo a miña espada, o meu escudo, e sobre as 11 xa estou listo para ir pola rúa cantando a historia do Río Breogán. Que guapo. Que flor tan bonita. Quérela. Que tal estás? Estou moi ben, chámame Xosé María, ainda que todos chámame Díaz Castro. E que escribes? Pois agora mesmo ando cos meus colegas do 36, ainda que escribo sobre Galiza, os seus paisaxes, os labregos, as romarías, xa sabes, ese tipo de cosas. En serio? Sí. Tema escribir sobre Galiza? Sí, sobre Galiza. Chámame Toni, pero firmo como Blanco Amor. Hola, son Xosé María, son de Guitiriz. E comecei a escribir con 8 anos. Aos 15 ingresei no seminario de Mondoñedo, onde pasei 7 anos. Non pude disfrutar moito da miña xuventude, xa que non nos deixaron estar con mozas. Ainda que algunha outra vez...
Como podes ver, son bastante guapo e listo demais. Fai 4 anos publiquei os 2 meus primeiros poemarios, Follas verdes e Follas ao aire, cousa que non todos poden dicir, creo eu. Pero non deixarás de escribir, que me perro polos poetas. Ai, miña rula, ando cheguei uns poemiñas para cotillar Compostela na noche. Puti dedicar un, non debe ser. Debe tantos. Dame na alma, heiche dedicar un soneto e non de mandar aos xogos florais de Betanzos, nas tías do sol. Ai, pobo. They say it ain't easy, but it's harder when